O recinto gandeiro de Pedrafita acolleu unha nova poxa de novelas preñadas do Centro de Recría Galloso Castro, organizada por A Cruga. 5 exemplares de 22 a 25 meses cunha preñez de 4 a 6 meses. En 1.800 euros as tres, adjudicado en 1.800 euros a tarxeta número 9. Este gandeiro de Fonlor adquiriu 2 das 3 vendidas na poxa. Porque xa teño comprado máis así en subastas e estou moi contento con elas. Bueno, teñen facilidade de parto e moi boas de ter, así moi dóceles, moi ben. O prezo de saída foi de 1.800 euros, cunha axuda de 200 euros pola compra de cada exemplar. Ganado seleccionado, ganado saneado, é un aforro para os gandeiros o ter un centro de recría, porque compran unhas novillas preñadas a un precio moi asequible, cando se as compran por aí de 8 ou 9 meses, sería moito máis costoso para o gandeiro. A Asociación de Criadores de Raza Rubia Galega mantén unha estreita colaboración coa Granxa da Deputación na formación dun rabaño selecto. Outras administracións teñen que participar na mellora do medio rural e nós participamos, como xa ben sabéis, desde hai anos na mellora da raza rubia galega e poñemos a disposición de A Cruga, aparte de con un convenio económico, pois a Granxa Galloso Castro, onde hai máis de 200 cabezas ahora mismo de gando e de novillas que se están recriando para vender. A feira de Pedrafita acoden gandeiros de toda a provincia e de concellos leoneses limítrofes. Isto o que trae o municipio é que cada vez vamos tendo unha raza máis selecta e, bueno, e teñen moi boa acollida e, como poderes ver na poxa que se faga, sempre foi excelente en Pedrafita. Dentro de 4 días pois chegará tamén con Frisona e, bueno, a verdad que están mellorando as cousas a nivel dos ganaderos e a nivel da población. Pedrafita é un dos municipios da montaña con maior cabana gandeira. Nela séntanse 56 explotacións cunhas 1.400 reses de rubia galega.